Hoxe imos somersernos na análise dun libro que é toda unha experiencia, Cadáver exquisito, de Agustina Vázquez Rica. Imos ver a lóxica tan arrepiante que construe, un mundo que, xa veredes, é tan metódico como absolutamente terrorífico. A novela parte desta pregunta. A ver, parémonos a pensar nisto un segundo. Que pasaría? Que faríamos como sociedade se dun día para outro unha das nosas principais fontes de alimento fose letal? Pois ben, na novela a resposta é un virus que o cambia todo. Fai que calquera tipo de carne animal sexa mortal para os humanos, e non hai marcha atrás. O gado, as aves, os peixes, todo, absolutamente todo desaparece da nosa dieta para sempre. E aquí é onde a cousa se pon realmente escura. Cal é a solución que atopa a humanidade? En vez de buscar alternativas, o sistema adáptase da forma máis brutal posible. Legalízase e industrialízase a cría e o procesamento de seres humanos para o consumo. Así de directo. Entón, imos por partes. Primeiro, como este mundo sen animais? Como se transforma a nosa relación con eles? Pois, de forma radical e moi violenta. O que pasa é que o virus non só elimina os animais como comida, non. Será un pánico colectivo, un odio visceral. A xente empeza a ver en cada animal unha ameaza mortal. E ese medo xustifica unha violencia terrible. Queimanse mascotas, destrúese a arte que os representa, e no intento desesperado de borrar cualquera pegada do mundo animal para sentirse seguros. Vale, e con este panorama, como se monta esta nova industria da carne? Pois aquí ven o interesante e o terrorífico da análise. Non se inventa nada novo. Simplemente cópianse e adáptanse os métodos que xa se usaban na gandería industrial con animais. O primeiro paso e o máis importante para que todo isto funcione é a linguaxe. Como faz que a xente acepte comer outras persoas? Pois deixas de chamalas persoas. Créase a termo oficial cabezas. E con esa simple palabra, legal e socialmente, convértese un ser humano nun produto, nunha cousa. E ollo, porque o paralelismo é que é exacto, é arrepiante. As prácticas da gandería industrial trasládanse tal cal. Inseminación artificial, hormonas para que medren máis rápido, cría selectiva para crear produtos premium, e quizáis o máis perturbador de todo? Córtanlles as cordas vocais, para que non berren. Exactamente igual que se intenta minimizar os sons nos matadeiros de animais. E, como adoita pasar nestes sistemas de explotación, o corpo femenino leva a peor parte, e de lonxe. As mulleres son reducidas a femias reproductoras, máquinas. O seu sangue, os seus fetos, os seus corpos, todo se converte nunha fonte de produtos ata que xa non sirven e se descartan como comida rápida. A propia linguaxe que se usa, como chamarlles uves aos peitos, busca animalizalas para normalizar esta brutalidade. Claro, todo isto acaba creando unha nova orde social, unha xerarquía moi rígida. Por unha banda están os humanos que consumen, e por outra os que son consumidos. Unha nova estructura de poder. Esta frase do libro que se di sobre unha cabeza que o protagonista recibe de agasallo, dino todo. Resume perfectamente esta nova relación. As cabezas non teñen dereitos, son propiedade, e os seus donos teñen poder absoluto sobre elas. O poder de decidir sobre a súa vida, o seu sufrimento e a súa morte. E, por suposto, este sistema non é igual para todos. A desigualdade social non desaparece, ao contrario, agrávase. A elite pode darse o luxo de cazar humanos por deporte, de consumir produtos de luxo como fetos. Mentras tanto, os máis pobres teñen que buscar entre o lixo, comendo refugallos e a carne enferma que o propio sistema descarta. O final da novela é un golpe no estómago. O protagonista chega a crear un certo vínculo cunha destas mulleres, até o punto de ter un fillo con ela, pero ao final acaba matándoa. E a súa xustificación é o máis arrepiante. Di que ela tiña a ollada humana de un animal domesticado. É dicir, calquera trazo de humanidade que ela puidese amosar era visto como unha ameaza para a orde establecida, algo que había que eliminar. Entón, a gran pregunta segue aí. Como se chegou a aceptar todo isto? Como se normalizou o impensable? A resposta, como xa adiantamos, está na linguaxe. Foi a ferramenta máis poderosa de todas. É que a clave de todo é esta. Se lles quitas a palabra humano, quitaslles a identidade, quitaslles a entidade, e así eliminas a empatía. O que sería un acto de canibalismo convértese nun simple acto de consumo, como a quien come polo ou leituga. E non foi algo casual, foi unha auténtica enseñería da linguaxe, algo sistemático. O canibalismo pasa a ser a transición. A carne humana é carne especial.
Unha man, extremidade superior. Son todo eufemismos, termos técnicos para poñer distancia nocional entre o consumidor e a realidade do que está a comer. E chegamos ao punto final, quizáis o máis importante da análise. Que todo isto non é só unha fantasía distópica. É, en realidade, un espello bastante incómodo da nosa propia realidade. Esta é a tese central. O que a novela fai, no fondo, é obrigarnos a sentir na nosa propia pel o horror dun sistema de explotación masiva. Fainos experimentar o que, segundo esta análise, xa lles ocorre a outras especies todos os días. O que se critica aquí é esa visión do mundo tan centrada no ser humano, esa idea de que a natureza e todos os demais seres vivos existen únicamente para o noso uso e disfrute. Unha natureza que está aí, disponible, sen importar o seu propio sufrimento ou o seu valor intrínseco. Así que, para rematar, a pregunta que nos deixa a novela queda no aire. Non fala só dun futuro de ficción, invítanos a reflexionar sobre o presente, sobre como as palabras que usamos, as categorías que creamos, poden estar normalizando, aquí e agora, formas de violencia que simplemente preferimos non ver.